correr ben. Que facedes? É que estamos ensaiando pro concurso. Ese que cantaba era Miro. Non, Parviña, era o que... Sí, claro que era, Miro. Ai, cuñado. Ai, vaya, Impresionante, non? Pois, Balbina, deixanos que temos que ensaiar. Ah, vale, perdón, Pensou que estaba cantando eu. Claro, porque todo vai ir de maravilla. Ala, mañá va ser o gañador dese concurso. A ensaiar, cuñado. Veña. O neno Santiño naceu en Belén e todo Iso xa vai mellor. Mira ti que ben. Ah, conteivos como apuntei ao concurso de pansoliñas. Que gran noticia para a humanidade. Xa sei que para ti o único importante é o móvil, pero... Ei, eu non dixen nada do móvil. Ademais, o que teño está moi ben. Vaya, vexo que recapacitaches. Pra Belén vai unha burra rin, cargada de chocolate. Papá, non empeces coas panxoliñas, por favor. Que pasa? Son cancións populares moi alegres. Algo ridículas, non? Xa, pero cantas todo o mundo, é como sentirse parte da comunidade. Pois eu prefiro vivir nunha illa deserta antes que oír máis panxoliñas. Xa. Sí. Ah, hola, padre. Ah, que boa idea. Paula estará encantada Encantada de que? de ser xurado do concurso de pansoliñas. Eu? Con Mónica e o padre Nicanor. Mañá pola mañá. Sí, ali estará, non se preocupe. Está feliz. Púsose contentísima. Quero ir. Non, agora non quere falar. Está tan emocionada. Así participamos todos. Ela está no xurado, eu canto. Non penso influir nela. Penso gañar por méritos propios. Ata logo, padre. Ti toleaches. Sabe lo que penso dese concurso? E aínda por riba colocasme de xurado. Así verá la actuación de papá en directo. Non vos preocupedes. Se gaño esa cesta de Nadal tan ridícula, vai ser para min. Ai, Mónica, que éxito. Está o bar a tope de xente. Habendo actuación estelar de Miro Pereira. Iso vai ser Hola. Hola. Chegamos a tempo, non? Chegades. Que tal esa voz, Pedro? En forma. Menos presumir, abogado, que o campeón vou ser eu. Aí falaches, cuñado. Xa o veremos. Xa. Vou sentar cos concursantes. Vale. Alegra esa cara, muller. Eu tamén prefiro non casar, pero un día é un día. Xa. Veña, vamos para a mesa do xurado. Ben, Ron. Seguimos. Hola. Bos días a todos e a todas. Chegou o gran momento. Un ano máis, imos celebrar o concurso de panxoliñas da parroquia. Esta edición non pode ser no auditorio da Caixa, pero non importa. Seguro que aquí imos estar moi ben. Mais en familia, como no portal de Belén. Pola mañá, imos escoitar todos os concursantes. E pola tarde... ¡Tatén! A gran final cos 3 primeiros clasificados. Que non me esqueza. O premio é esta magnífica cesta de Nadal, obsequio de Balbina Santos. Esa cesta vai ser nosa, cuñado. Aí. E xa, sen máis, imos empezar. A primeira concursante é... a nosa veciña Cristina! Hola a todos, aquí vai a miña panxoliña. De lonxe viñemos os que aquí chegamos e nos dan licencia o neno cantamos, o neno cantamos, o neno cantamos e nos dan licencia o neno cantamos. De lonxe viñemos os que aquí chegamos e nos dan licencia os reixes cantamos, os reixes cantamos, os reixes cantamos e non dan licencia os reixes cantamos.
Cantamos chorreixes do cacarequí. Se non nos dá nada, marchamos daqui. Marchamos daqui, marchamos daqui. Se non nos dá nada, marchamos daqui. Os reis cantamos pedindo aguinaldo, chourizo, touciño, pa comelo caldo, pa comelo caldo, pa comelo caldo, chourizo, touciño, pa comelo caldo. Cantamos chorreixes do cacarequí. Se non nos dá nada, marchamos daqui. Marchamos daqui, marchamos daqui. Se non nos dá nada, marchamos daqui. Os reis cantando, pedindo aguinaldo, chorizo, touciño, pa comelo caldo, pa comelo caldo, pa comelo caldo, chorizo, touciño, pa comelo caldo. Os reis cantamos pedindo aguinaldo, chourizo, touciño, pa comelo caldo, pa comelo caldo, pa comelo caldo, chourizo, touciño, pa comelo caldo. Ale! Moitas gracias, Cristina, moitas gracias. Agora o seguinte, o seguinte, o noso amigo Tuto. Eu espero que non gañe, porque senón, a ver que non atura mañá vendendo xorrais coa súa foto na portada. Veña, a ver. Así, moitas gracias, padre. Este é unha versión un pouco particular dunha panxoliña moi famosa. A ver se lembro a letra. A Virxe veu de Belén, chorando co neno en brazos, pediu algo de comer. A xente deulle churrasco, pero mira como bebe a xente no basuizo. Pero mira como beben e comen un chourizo. Beben e beben e sando que café. Pregúntalle a Pereira que si sabe o que é. O neno Xesús ten fame e chora desconsolado. O biberón do meniño ten o leite caducado. Pero mira como bebe a xente no basuizo. Pero mira como beben e toman un chourizo. Beben e beben pensando que café. Pregúntalle a Pereira que si sabe o que é. Agora un novo concursante que é... Pedro Barreiro. Hola, sí. Mestre. Alegría, estamos no Nadal. Esta noite boa, vamos todos a Belén. Esperemos lo meniño que naceu pro noso ben. Esta noite boa, cantaremos yo rapaz. Ani novos panxoliñas con turrón e mazapán. Esta noite boa, cearemos a tancher. Bacallau con coliflor, lagostinos do Berbés. Esta noite boa, beberemos todos ben. Albariño de Cambados, champán e licor café. Esta noite boa, vamos todos a Belén. Esperemos lo meniño que naceu pro noso ben. Esta noite boa, e mañá será Nadal. E pasados abogados teremos que traballar. Esta noite boa, vamos todos a Belén. Esperemos lo meniño que naceu pro noso ben. Esta noite boa, cantaremos yo rapaz. Panxoliñas aninovos con turrón e mazapán. Esta noite boa, cearemos a tancher. Bacallau con coliflor, lagostinos do Berbés. Esta noite boa, cearemos todos ben. Bacallau con coliflor, lagostinos do Berbés. Esta noite boa, vamos todos a Belén. Esperemos lo meniño que naceu pro noso ben. Esta noite boa, que mañá será Nadal.